Regiuni și a Europei. Mulțumesc! Mulțumim. Doamna Senra Rodríguez. Gracias, obrigada, presidente. Eu votei contra este acordo porque prexudicará gravemente a pequena e media agricultura, tanto na Unión Europea, sobre todo no viño e nas froitas nos países do sur, como nos países de África. Votei contra tamén porque estamos ante un acordo contra os intereses do conxunto das clases populares. Este é un acordo para as grandes empresas occidentais. Elas son as que se lucran das exportacións e das importacións, porque detrás do petróleo importado pola UE da Angola, detrás dos diamantes importados do Botsuana ou detrás do carvão, pedras preciosas, metais e peixe importados da Namibia están os intereses das grandes multinacionais. En 2013 a Unión Europea importou 31 mil millóns e exportou 33 mil millóns, balanzo positivo en 2 mil millóns, ao que hai que sumar o lucro das grandes empresas que se fornecen de materia prima barata e cuns costos de produción extremadamente baixos. Mulțumim. Doamna Giuffrida, un minut. Signor Presidente, io ho votato contro questo accordo, ho votato contro l'accordo tra l'Unione Europea e alcuni paesi dell'Africa meridionale, tra cui il Sudafrica, perché sarebbe l'ennesimo colpo alla nostra agricoltura, all'agricoltura d'Europa e soprattutto.